A guerra comezou. A guerra aberta xa se está librando. Margarita Robles desprega a súa brunete mediática contra o xuiz Presencia. Presencia saca da modorra a Talavera de la Reina, que vai ser coñecida ademais por este episodio nacional. Un novo Fuente Ovejuna. O xuiz que puxo cascabel o gato da corrupción xudicial.